Ola, son Sabela, do 22 Minutos, e hoxe estamos aquí con Mondra. Como estás? Moi boa tarde, moi ben. Mondra é un cantante, bailarín e artista, e hoxe imos facer un recorrido pola túa trayectoria e outro proxecto. Por que Mondra como nome artístico? Ben, pois Mondra é unha parte do meu primeiro apelido, eu son Martín Mondragón, e realmente é como me chamaban as miñas amigas xa no instituto, e agora é como que se resignificou noutra cousa, non? Pero realmente é un alcume, é unha parte do meu apelido, e pareceume moi sonoro e síntome moi identificado, pois, con Mondra. E como comezou esta idea de proxecto en solitario? Pois comezou como unha ilusión, eu creo, non? Ao final é algo que proxectei dende hai moito tempo, a idea de poder dedicarme á música ou de facer as miñas propias cancións. Entón, dende aí, e dende os elementos que creativamente a min máis me enchen e me enchían, comecei a escribir, a facer as miñas primeiras cancións, ata o que foi o meu primeiro traballo discográfico que se chama Ardén. Cal foi o teu primeiro achegamento coa música tradi? Pois eu achegueime á música tradicional por primeira vez con 7 anos e foi a miña familia que me meteu en aulas de canto e pandeireta e de baile, que é, digamos, o mundo do que eu veño, o mundo das asociacións culturais galegas arredor da música tradicional, non? E fui medrando dentro dese tecido e achegándome cada vez máis e interesándome cada vez máis pola tradición oral en xeral e digamos que é o centro do meu traballo artístico, pero recibo moitas outras influencias creativas, musicais, e, por tanto, eu creo que o único que fago é facer que todas elas, todos eses intereses conflúan e facelos sen prexuizos en todos eses puntos de partidos os que se xuntan no que é Mondra. Claro, porque Mondra é unha cousa máis que música, tamén ten performance, ten moito de posta de escea, de visuais. Podes contarnos como ese conglomerado que é Mondra? Por suposto, a música sempre está no centro, pero sí que hai diversas dimensións que para nós son mecanismos de expresión para achegar o relato, digamos, a xente, non? E por suposto, si, o audiovisual, a danza, a posta en escena, son para nós ferramentas moi potentes que non aparecen canda a música sempre se xera de cero, pero sí que xa nun estadio moi inicial da creación eses outros mecanismos aparecen, non? E fan que todo medre en conxunto dende o proceso creativo. Claro, e tamén tes moitas inspiracións de músicas anteriores. Podes contarnos cales son? Pois mira, eu medrei, tiven a sorte de medrar escoitando música en galego, así que eu diría que moitas artistas galegas, Guadi Galego, Mercedes Peón ou Sés, foron mulleres que me influíron moitísimo nos inicios da miña adolescencia, non? E que tiven a sorte de escoitar dende moi novo e de ter esas influencias e ver a posibilidade, non, de poder facer música na miña lingua ou cantar na miña lingua. Claro. Eu diría que foron as inspiracións máis fortes e, por suposto, xa cando medro un pouco máis, con 17, 18 anos, e vexo todo o mundo de posibilidades super interesantes que hai alrededor da tradición oral, non? Eu diría que todas esas mulleres das aldeas que tocaban a pandeireta de novas, non? E que a súa vida inteira estaba atravesada por estas músicas, creo que é a influencia máis grande que eu recibín e recibo ainda a día de hoxe. Claro, porque a túa música está chea desta tradición oral e precisamente queríamos saber cales son as túas fontes. Depende un pouquiño de cada caso. Por suposto, hai melodías máis populares que resoan en nós dende hai moito tempo, non? Ou que teñen unha fonte como máis ambigua ou que están na xente ou que escoitei 25.000 veces e que a hora de escribir ou de arrexuntar varias melodías pois veñen a min, non? Hai outras moitas que son de composición totalmente orixinais e outras moitas que son de arquivo e que temos a sorte de ter algúns arquivos públicos de xente que fixo traballo de campo, traballo de recollida polas aldeas durante moitos anos e que chegan a nós eses arquivos, teñen un valor inmenso, non? E que eu reinterpreto ou directamente pois escollo que aspectos non hai neses arquivos que a mí me poden interesar para a creación
E hai outros moitos pois, que son de arquivos persoais, de amigas, ou incluso arquivos que eu mesmo puiden facer, non? Polas aldeas algunhas veces. Entón, pois, digamos que é un remexido de todas estas cousas que se xunta pois iso, unha creación máis autoral, orixinal e persoal, e todo iso pois convive. Sobre todo, de Ardén quería preguntar como que sentes tendo estas colaboracións con xente tan importante do panorama de música galego actual como Aida, como as fillas de Casandra, tamén está producido por Berto. Entón quería que nos contaras un pouco diso. Pois todas elas son grandes amigas. O caso de Aida, por exemplo, é anterior a Ardén. Somos grandes amigas e coincidimos en outros proxectos artísticos, como é a compañía de danza Francieira, da que tamén fago parte. E o resto foron amigas que fun facendo neste camiño, no inicio deste camiño tan bonito, ao xuntarme con Berto para producir este primeiro disco que é Ardén, e que xusto pois estamos xa pechando, como dis, non? Xa remata esta primeira era de Mondra e remata aquí en Madrid, non? Xuntarme a toda esa xente pois foi unha experiencia moi linda e foi o inicio dun camiño xuntas, non? Como che digo agora, o que compartimos á parte da música é a amizade, non? Que creo que é da cousa máis linda que ten agora o panorama galego, que é a unión, a comunidade, e que conformamos todas xuntas, apoiándonos e estando xuntas, non? E que tamén esa mensaxe de amor, de comunidade, tamén está nas túas cancións. Están tendo recoñecemento. Por exemplo, hai uns días recibiche o premio de mellor videoclip a Mari Mondra, a No Mestre Mateo, claro. Quería preguntarche que tal, que sentes? Pois a verdade é que moita alegría, non? Porque ao final eu personalmente non lle dou demasiada importancia aos recoñecementos, pero sí que é moi lindo sentir que o traballo conxunto dunha equipa, non? Como foi o durísimo traballo para esa rodaxe, para ese videoclip, nunha intensísima xornada, cunha preproducción moi breve, pero cunha profesionalidade absoluta por parte da equipa. E celebro a sorte, non? A sorte que teño de compartir a creación con amigas e compartila con grandísimo talento que temos na Galiza, non? É un recoñecemento para un traballo conxunto de moitas persoas e do que estamos moi orgullosas. E que crees que fai deste traballo único? Pois penso que Mari Mondra está escrito dende un lugar necesario, non? E ese traballo fixeno en conxunto con unha equipa enorme, a carón de Peter Petrovski, a carón de Mónica de Nud nos coros líricos, e ao final foi pensada como unha canción para a comunidade queer LGBTIA que máis galega, non? Na nosa lingua. Entón, non sei, escribín a canción dende aí e a acollida foi maravillosa, non? Ao final, facer contido para a disidencia, dende a disidencia, é algo que nos apetecía moito con este traballo, e aí está cun recoñecemento como é o Mestre Mateo. Pero claro, ao final entendo que nesta industria non todo é bo, igual atopaches algún obstáculo ou algunha problemática. Que nos podes contar diso? A ver, a música é un oficio maravilloso, é un oficio onde a humildade e a aprendizaxe constante é moi básico, non? Como en calquera oficio, imagino. Pero, bueno, a xente tende a pensar que é un oficio glamuroso ou algo que se lle pareza, e ao final é un oficio moi artesanal, non? A creación é un traballo moi duro, é un traballo moi constante, por suposto, nese camiño hai dificultades, pero hai moitas alegrías tamén. E as alegrías, sobre todo, eu atopoas no compartir a música, que é a cousa máis maravillosa do mundo, en todos os apoios, non? Das que acaban de chegar e das que levan décadas na música, non? Que ao final é o que che digo, é un oficio moi comunitario onde a forza da comunidade vale máis ca calquera cousa. Entón, crees que é unha industria sinxela ou non? É unha industria complexa, supoño, non? Ás veces aparecen intereses, aparecen ideas coas que
que ti non compartes ou coas que non te identificas, non? Eu supoño que, como en calquera oficio, calquera industria, é cuestión de atopar o teu oco, é cuestión de atopar o lugar no que te sentes ben. E como cambiou a túa vida? Pois cambiou radicalmente, non? Ao final, hai hábitos que mudan na túa vida, non? E a exposición pública pois é un factor que influe moito, non? Moi agradecido pola acollida do proxecto, moi agradecido con todas as persoas que veñen aos concertos, que escoitan cada canción, pero por suposto hai unha influencia no teu día a día, non? Ás veces incluso na túa intimidade, e iso pois non é a cousa máis agradable do mundo, non? Pero, insisto, é un oficio maravilloso. E xa deixándole de lado toda esta parte máis intensa, que tal de Entroido este ano? Moi ben de Entroido, sempre moi ben de Entroido. A verdade é que é un dos momentos do ano que eu valoro máis, para min diría o mellor momento do ano. Eu que sei, dentro desta voráxine que está sendo producir un novo traballo, rematar a xira anterior, pois moi lindo tomar uns días de vacacións e uns días de entroidar a gusto, como digo. E agora rematas toda esa primeira temporada de Mondra aquí en Madrid. Que expectativas tes deste concerto? Pois a verdade é que é un concerto moi ilusionante para nós, porque ademais de ser en Madrid, que é moi interesante, non, achegar a nosa folía ás galegas de Madrid, ás amigas de Madrid, que se vexa antes de que rematen, non, esta era ardente, como lle chamamos nós. Pois ademais é a fin dunha xira moi intensa, moi longa, de case 2 anos, de máis de 70 concertos. É especial facelo aquí, é moi lindo, non, a nivel xa equipa, a nivel persoal, toda a enerxía que creemos que se vai xerar mañá nas Sala Villanos. Así que moi ilusionante e con moitas ganas do que vai pasar mañá. É o teu primeiro concerto aquí fora de Galicia? Non, estivemos coa folía por Asturias, en Málaga, tivemos tamén a oportunidade de ir a Alemanha para algúns concertos, pero sí que é o primeiro en Madrid, ou cando menos a primeira folía das Ardentes, e moita ilusión por toda esa xente que quixo vernos e non puido aínda. E tamén gustaríame falar un pouco destes novos singles que estás sacando agora. Que nos podes contar, por exemplo, de Teño caldo quente? Pois Teño caldo quente, eu penso que é, digamos, o prato estrela do que vai acontecer nesta nova era de Mondra. Penso que é, pois iso, moi significativa da nova sonoridade que vai ter o proxecto. Vai ser algo moi diferente ao que aconteceu ata agora. Vai ser unha sonoridade máis orgánica e tamén é un proxecto máis persoal, máis autoral, pero aínda con moito influxo da nosa tradición oral, de melodías tradicionais, das nosas músicas de pandeireta. Eu penso que Mondra segue estando aí, non? Que se nos vai recoñecer moi ben no novo traballo, por certo, producido a carón do meu admirado Heavy. Estou moi ilusionado co novo que vai vir, xa ultimando detalles porque ven en maio. E tamén cunha proposta visual moi interesante, tamén Teño caldo quente. A verdade é que estamos imaginando, estamos proxectando o imaginario visual dunha nova maneira, non? Estámoslo facendo diferente a como o fixamos ata agora. O imaginario visual do novo proxecto vai ser moi amplo tamén, a carón do estudio El Membrillo. E todo o disco, as 11 cancións que vai ter, terán un acompañamento visual. E penso que, ainda non se pode dicir o nome do disco, penso que o conxunto vai ter moito sentido tamén acompañado destas pezas que estamos aínda rematando de crear, pero con moita ilusión porque sinto que é como o momento xa de que aconteza algo novo. E xa para ir pechando, como crees que é o teu futuro nesta industria? Como ves o proxecto Mondra dentro de uns 5 anos, por exemplo? Non o sei, pasiño a pasiño, a verdade é que cada día teño máis claro que é o lugar onde quero estar. Teño máis gana cada día, se cabe, de seguir aprendendo, non teño ningunha presa, e iso, sinto que quero que sexa o meu oficio
a longo prazo, o galla dedicarme á música para toda a vida e o galla, pois iso, a avanzar a modiño, pero avanzar cada vez cara a novos lugares, facelo sen prexuizos e gozar do privilexio que é dedicarme á música. E ves a posibilidade de expandir os teus xéneros musicais? Mira, eu penso que o novo traballo a nivel estilo é moi diferente a todo o anterior. Non teño ningún medo a que cada proxecto, cada traballo teña un novo camiño. Penso que o que me identifica está noutros lugares, está na escrita, está nos valores, está no influxo da música tradicional. Penso que iso é algo que é intrínseco na miña creación, que vai estar aí sempre. Así que todo o demais deixamos sempre que nos inflúa en liberdade e intentamos iso, crear sen prexuizos, e penso que de verdade o novo traballo é un novo camiño, así que pois iso, con moita ilusión de presentalo e de compartilo xa con todo o mundo. Pois nós tamén de escoitalo, moitísimas grazas por estar aquí con nós hoxe e pois deseando ver o concerto en Madrid. Moitas grazas. Dixame que esta noite había podía en Madrid por última vez, así que hai que convidar a todas as agentes a robar.